que tal, como están? El un, xa saben que toca falar de deportes Do que pasou unha fin de semana Cos equipos máis representativos da cidade Comezamos co Santiago Futsal Que perdeu o Benres No Multiusos de Sar Foi goleado polo campeón da Copa de España Polo Inter Movistar Xa na xornada do sábado foi o turno pro Obradoiro e pro Compostela con distinta sorte. O Compostela goleou o Racing de Ferrol, 4 goles da SD, pola súa parte o Obradoiro perdeu in extremis contra o Fuenlabrada. Imos facer un repaso destes partidos. Un pode facer todas as cábalas e estrategias posibles, pero ao final un mínimo detalle pode votar por terra todos os plans. O Obradoiro perdeu ante o Fuenlabrada na derradeira xogada do partido, despois de dous tiros libres de Rafa Luz a falta de oito segundos e que facían os santiagueses gañadores. Os madrileños aproveitaron o máximo o tempo restante e acabaron levando a vitoria por 75-76. Corbacho e Peterson foron os máis valorados do equipo. O Mallorquín volveu deleitar a afección con triplas imposibles. En total, 25 puntos o máximo anotador. O americano último en chegar ao grupo deixou moi boas sensacións. Estivo moi activo durante o encontro, anotando 20 puntos. O Fuen Labrada, rival directo na loita pola permanencia, achegas así ao Obradoiro que ten unha vitoria máis. Os de Moncho Fernández están nesa zona da tábua que se debate entre soñar mirando cara arriba ou ser precavidos mirando cara abaixo. A dous triunfos para alcanzar o playoff, a tres de distancia, do descenso. En San Lázaro viviuse o sábado unha gran tarde de fútbol co derbi entre a S de Compostela que loita por afastarse o máximo posible dos postos de descenso e o Racing de Ferrol segundo na clasificación e con aspiracións de ascenso. Pero neste partido parece que mudaron os papéis. Os blanqueazuis mostraronse moi seguros e xa no minuto 3 José Lu abría o marcador que continuou apuntando tantos para a S de no minuto 12 grazas a Jordan e no 26 outra vez José Lu. Pola súa parte o Racing non atopou o seu sitio para demostrar por que esa diferencia na tabua. Marcou Manu Barreiro, pero na segunda metade o Compostela sentenciaría outra vez a través do seu goleador José Lu, que suma xa 23 goles. Co 4-1 os branqueazuis fixeron que a súa afección marchara con boas sensacións e un dos seus resultados máis importantes. Os de Freddy suman sete xornadas consecutivas sen perder e na próxima fin de semana visitan o Sporting Xixón, que está por arriba a dous puntos. E afundamos agora no que pasou en San Lázaro o sábado pola tarde Entra ese de Compostela o Racín de Ferrol, acompáñame na mesa O director deportivo da ese de Julio Prol, Julio, benvido unha vez máis Ola, boa noite, Temos tamén a Gelucho, tamén habitual das nosas tertulias de fútbol Gelucho, adestrador do Boiro, benvido, Gelucho, moi boas Ola, boas noites E tamén temos a outro habitual, a José Luis Iglesias, encargado de, do seguimento do Compostela en el Correo Gallego. Benvido, José Luis. Hola, boas noites, Silvia. E non sei como ven hoxe, José Luis, de... que, que que imaxe do Compostela o, o, sábado. Estás un pouco máis contento? Valeu ese resultado contundente? Comezo por ti, xa. Hombre, así. a ver, eu creo que o importante non é que José Luis este contento, o importante eu creo que todo o mundo, afición, Eh, os propios jogadores e eh, a xunta directiva pois eh, se lles vía unha cara de satisfacción o pasado o sábado e iso... Eh, non é porque José Luis se eh, lle soubera contar uns chistes, era sería porque, bueno, pois pues, o equipo o sábado pasado comenceu, se comportou como realmente eh, moito se creemos que que ao largo da temporada tiña que haberse comportado, houve momentos en que non foi así, pero pois pues, agora está facendo para min, creo que está facendo o que se esperaba de deste de equipo, non? Hombre, así a, a modo de, de, explícito un pouco máis, pois pues, un aficionado termina o partido e me dice, ah, "Se este equipo fixera as cousas como os fixo hoxe, donde estaríamos. E claro, e esa é un pouco a desilusión que nos queda, non? De que o equipo pudo estar ou, non sei, o millón ainda pode chegar a, estar en uns postos un pouco máis arriba, incluso, pois, como decía o novo director de comunicación, Antonio Saborido, pois, chegar a esa sexta plaza e competir na Copa de, do Rei da próxima temporada. Pero está claro de que o propio equipo perdeu esa, esa oportunidade nesta temporada. Como vistes vos o partido, boa imaxe, como decimos do Compostela, eh si é verdade que parece que quedou un pouco a impresión de decir, bueno, si o Racing de Ferrol está de segundo clasificado, e vendo este partido, o Compostela tamén poderia estar aí, non? Parece que se queda así un pouco esa cousa. Sí, la verdad es que es un poco esa sensación, ¿no? de que podíamos estar más arriba. Yo siempre lo dije, que este equipo, mmm, manejando la situación y explotando sus cualidades y corrigiendo los errores que tenía, que tenía potencial para estar más arriba. Pasa que, bueno, yo digo que, que la competición a nosotros al principio, pues creo que nos cogió un poco eh, sin pues, la experiencia necesaria, creíamos que efectivamente pues, eh, una de las opciones que nosotros teníamos que era el control del balón o manejar el juego, tener dominio sobre eso que nos iba a dar muchos puntos, no fue así y yo creo que este sábado pues un poco se vio ¿no? que, que, el, que el equipo sabe defender o ha, ha mejorado la, la faceta defensiva y ha ganado un punto a mí muy importante que es que sabe jugar sin balón. Entonces bueno, el Racing de Ferrol el otro día pues hubo fases que dominó, nosotros no, no fuimos, Nos fuimos muy capaces de mantenernos ordenados y mantener un poco esa intensidad y bueno, y el resultado pues venía también dado porque esa efectividad que nosotros decíamos que no teníamos a lo largo del campeonato, el, el sábado se dio. ¿no? Entonces, eran los dos puntos un poco que teníamos, ¿no? Es decir, mejorar lo, la faceta defensiva y aumentar esa efectividad y el sábado fue, fue así. Por eso estamos contentos de que se estén dando las, la, la situación de la que nosotros creíamos que tenía que estar este equipo. Gelucho, con qué sensación te quedas? do encontro? A ver, eu creo que o resultado en sí é engañoso, non? Creo que sí mereceu ganar o Compostela. estou de acordo con Julio Prol que o mellor do Compostela foi o equipo defensivamente. Creo que traballou moi ben, as liñas moi xuntas, en un, en un terreno de, de, xogo complicado, porque ten é moi grande, e non é fácil xogar con esa organización. Eh, creo que cando foi por diante do marcador eh, supo ter o balón e controlálo, non o perdía con facilidade en que o, quen podía levar o peso un momento determinados era o Racing de Ferrol cando o Compostela despois de, de recuperarlo defensivamente tampouco a perdía, xogaba con bo criterio eh, os goles pois pues, eu creo que, que bueno, un par deles que hai que pero que foron regalos do, do Racing de Ferrol, foron un... xogadas desgraciadas, é dicir, eu creo que houve outras xogadas na que o Compostela chegou mellores condicións que, que con máis posibilidade de meter gol, en cambio os goles, pues, sinceramente, pues, eh, 4 3, son moi habitables por parte do, do Racing de Ferrol, pero ainda así, volvo a repetir, que me gustou moito como, como estuvo o equipo defensivamente, é eh, a única... Eh, outra situación, o gol que anulan o, o Ferrol co, co 2 a 3, que podía ser o, 3-2, pois o, pues, o mellor podía ser outro partido, pero ainda así, eh, me quedo co, coa organización defensiva que tuvo o equipo, moi xuntiños, coa líneas moi xuntas, traballando moi ben, explotando a velocidade, eu creo que, que aí é donde, donde, radica a clave ao éxito que, que tuvo outro día o Compostela, e, e seguramente se non foran os goles como desa maneira houberan chegado porque porque tuvo outras ocasións na que houve moi bons remates e moi boas xogadas e non, non foron capaces de facelo pero, pero bueno, eu creo que o xusto e tamén demostra que o Racing de Ferrol vai de segundo e que o Compostela pois, eh, podría haber estado aí a mellor no grupo de cabeza pero bueno, son circunstancias, son momentos algunhas veces acertas cunha tecla, outras veces non acertas Eh, en este caso, pues, eu creo que a miña impresión que me dou este fin de semana foi moi, moi, moi boa e moi acertada. Pero como decíamos, houve tamén esos comentarios, sobre todo da parte do Racing de Ferrol, da afección, de que o Racing non fixera un bo partido, de que igual fixo algúns regalos, pero tamén hai que dicir que, que hai que meter os goles, non? Co cal, tamén temos que falar de, de mérito do Compostela, non só do, do mal partido do, do Racing, algo faría o Compostela, non? Hombre, yo, yo siempre digo que eh, siempre es por méritos de unos y desméritos de otros, ¿no? Pero lo, lo que está muy claro es que a veces esos méritos están conseguidos por el trabajo, por las cosas bien hechas y no cabe la menor duda de que, que las situaciones a veces de los equipos cuando tienes pues, un equipo que juega bien a veces te obliga a mejor o cometer errores y, y yo digo que el otro día nosotros la efectividad fue total, porque en los 20 primeros minutos llegamos tres veces y metimos tres goles, ¿no? es decir, que algo que no es usual. Entonces, bueno, eso te condiciona mucho el partido, ¿no? Te da más tranquilidad, sobre todo te da más, más eh, empaque al, al, al grupo, ¿no? Pero lo que sí un poco va, va un poco en el, en el aspecto eso de la mejoría defensiva, ¿no? Es decir, como el equipo ahora, teniendo o no teniendo el balón, no se rompe, ¿no? es decir, mantiene eso, eso es lo que decía, apunta no, que mantiene esas líneas bien juntas, que sabe perfectamente ir controlando los espacios, y yo creo que en esa línea, si mantenemos, somos capaces de seguir creciendo ahí, manteniendo ese tipo de juego, pues efectivamente podremos tener oportunidades de seguir avanzando en, en, la, en la tabla clasificatoria y, bueno, y alcanzar a lo mejor pues, puestos más arriba, que, que creo que es donde debíamos haber estado ya. Estades de acordo en que a mellor unha das claves é esa mellora na defensa? Ou cal é a clave para que o equipo este agora a conseguir mellores resultados? Hombre, a ver, non é por porque bueno, haya apuntado ahora a Julio, sino que creo que xa temos te comentado aquí nas tertulias de que o problema do Compostela viña dado pola forma en como atacaba o último partido así que recordamos un pouco, temos todos un pouco fresco, é o do Orense. O Orense é un partido en donde, bueno, se puxera todo de cara ao Compostela e ao final o perdeu e todos no campo víamos que o iba a perder porque afrontou mal a hora de, de, bueno, de atacar e defender ese partido. Non? Entón, En nas últimas jornadas vemos o equipo que xa ten outra atitude eh, xa non se sube ao loco e xa non suben os dous laterales ao mesmo tempo, xa dicir que hai, hai, outra sintonía e hai outra, outra mentalidade no grupo entón, bueno, pues eso está claro que o equipo eh, cambiou en eso e en esta categoría, eh, un equipo que é serio defensivamente bueno, pues os resultados están aí a mí me fai, o sea, miras os catro equipos que están no playo e de repente ves un guijuelo e un marino e non che cadra eso porque eran dous equipos que non cadraban non estaban nin nas quinielas do máis optimista para que estuveran ocupando postos de, de, de playo para intentar o ascenso á segunda división entón, bueno, pues, eso que significa? Bueno, pois pues, o Marino, eh, recordámoslo todos cando o veo aquí, que era un equipo moi serio defensivamente eh, demasiado ben colocadiño espera, bueno, pues, o Compostela aquí lle gañou non sei se si con facilidade ou non con facilidade, pero lle gañou ben, e, e oi, o Juelo sí que fora o mellor equipo que vimos eh, eu, polo menos aquí en Santiago foi un dos mellores equipos, polo menos no, o, no plano de transicións ofensivas, defensivas é dicir, eu me quedara, me quedou esa, ou eso, e bueno, pues, pois, agora o Compostela bueno, pues, pois, aprendeu de eso, e aí están os resultados. Depois, no, no ofensivo, está claro que, bueno, pues pois a entrada, o decía esta semana incluso Freddy, non? a entrada de Diego Rey, o equipo lle dou moitas cousas que non tiña, e posiblemente Jordan tamén está ahora mismo no mellor momento da temporada, e claro, se comprobou contra o Racing de Ferrol, que, bueno, pues, pois dous estiletes dese, dese calibre, che fai moito dano, e, bueno, pois, de alguna maneira, hombre, claro, claro que fallou o Racing de Ferrol, pero para que fallara o Racing de Ferrol é que enfrente tiña uns jogadores que lle eh, buscaron as cosquillas e, e buscaron donde lle podían fazer dano Gelucho hai dúas leturas, non? a ver, eh, a primeira eh, ponse por, moi rápido por diante do marcador o equipo contrario é un equipo que está arriba que quere que quere seguir sumando puntos, entón, pues, tamén se facilita ese traballo ofensivo. Por iso hai que tamén justificar o outro Compostela, o que cando ten que levar o peso do partido. É que son dúas lecturas totalmente diferentes, non? Cando o Compostela xa contra outro tipo de rivales, donde na casa ten que espuñar máis, pois si é certo que, que moitas veces eh, non pode facer o mesmo tipo de, o mesmo tipo de partido. É dicir, eh, contra o Racing, meteu o gol, puxe ese por diante marcador, que pudo pasar contra o Orense, eh, si teres a lectura de que estás por diante do marcador, eh, te podes replegar un poquinho, xuntar líneas, en de que a parte de eu creo que defendeu moi ben, a min gustou me, máis cousas, non? pero en líneas generales, eh, podes facer eso, porque o Racing te vai atacar, pero se si ti tens que levar o peso do partido, como moitos rivales, como está falando José Luis, que veñen aquí e se encerran atrás, pois pues é normal que corran moitos máis riesgos, que deixes moitos máis espacios atrás, que xogues con moita máis amplitude, e que daí poidan vir contraataques e perder partidos, pois hai que diferenciar eh, dúas partes, non? É, é, é moi complicado, eu tamén justifico o outro Compostela, non? De querer ter o balón, de querer eh, levar o peso do partido, gustábame tamén eso, agora, pois a mellor en momentos determinados, en momentos determinados, cando tes o botín na túas mans, pois era mira, un poquinho máis eh, conservador, o que pasa é que moitas veces é moi difícil cambiar o chip Unha cousa para outra, non? É dicir, eh, vamos a ir con mentalidade de defender, non? Vamos a ir con mentalidade de ganar, vamos a ganar, metemos un gol, a ver se metemos outro gol. Cambiando os jogadores nun momento e dicen, ahora, colocarse aquí e agora vamos a, a traballar así. Que sería o bonito e o esencial, pero moitas veces tamén, según o tipo de xogadores que poñas, pois son máis ofensivos ou menos defensivos. Se non xogamos contra o último metemos eh, cinco xogadores de ataque, pois ao mellor cando temos que sufrir sin balón, necesitámonos, como no, no fútbol sala, para, temos 4 novos ou 5, eh, entón, hai, hai dúas lecturas, pero así, en, en rasgos generales, sí a organización que tuvo outro día, sí a maneira de defender, mm, a defender eh, sin balón, pero todo o equipo, non só a línea atrás, é todo o equipo, e despois cando, cando tuveron o balón salieron con velocidade, é, está claro que José Lu, José Lu Jordan eh, pois son dos jogadores que se teñen espacios, son moito mellores jogadores, xogan mellor con espacios e en espacios, ora temos que saber tamén o rival que temos enfrente e nos problemas que nos vai a meter, porque se o rival non nos ataca, E non non atacamos que deremos 0-0 pero de, o fío de que ti dices eh o sábado por exemplo, o, a mí me dou a sensación de decir que os xobadores estaban a gusto no, sobre o terreo de xogo e eh, querían balón cando tiñan, tiñan balón. Hoube momentos momento que eh 3 4 toques que eh, eu teño dito aquí moitas veces, non, que eh, o, o de xogo moi previsible do Compostela. Hubo momentos na temporada que era tan previsible que o equipo rival con poñer 4 homes en defensa e poñer 4 homes en centro de campo Pois pues era simplemente vascular de banda a banda e, estaba xa controlado o Compostela. Onte, o bueno, sábado, o equipo pues, xogou, pero en moitos momentos, momentos cando tiña o balón, pues, o primer toque, e eso o, o, Racing lle fixo, lle fixo dano, eh? O sea que e no campo vías, ou bueno, polo menos a min foi a sensación que me dou de que vías que o Compostela me podría marcarlle o Racing o 3-2 ou podría tal, pero non no vías como en outras ocasións onde dicisteu, no, este partido o Compostela o vai, vai a pinchar. As no, que, eh, a moi diferentes. No, a parte de defender, cando despois de defender e eh, volvían a recuperar ese balón, sí. Os chegaron con tranquilidad, pero hubo momentos que le dieron velocidad, hubo momentos que jugamos rápido, pero hubo momentos que tampoco he o balón, decir, estou aquí defendo, cando cando a recupero, dullo contrario, ah, no, ah, defendía, sí. Tiñan o balón, cando poder un ter, a ver, o rival que estaba enfrente, pois, sí, sí, e eh, tamén sí. intenta facer cousas, e salir con bo criterio, e eh, eh, bueno, pois eh, en eso Creo que sí. muy positivo. A ver, la sensación fue para mí muy boa, Pero, sinceramente. Era una de las cosas que creo que, que hablamos también más veces, es decir, la lectura del partido. ¿no? Es decir, saber leer los partidos, saber cuándo tienes que estar atacando, cuándo tienes que tener el balón, cuándo tienes que dárselo al contrario, en fin. Yo creo que todas estas cosas nos ha llevado tiempo a entenderlas, comprenderlas y lo que decíamos. Nosotros veníamos de unos jugadores eminentemente con una mentalidad muy ofensiva, y cambiar todo eso, pues, ha, ha requerido su tiempo. Yo creo que el otro día contra el Racing de Ferrol se dio, ya nos venía ocurriendo en estos últimos mm -hmm. partidos, ¿no? Donde en Santander también nos pasó lo mismo, que fuimos muy serios atrás, no tuvimos tantas ocasiones como fuera de, ¿sí? pero bueno, fuera de casa y un Racing de Santander que era muy, muy ofensivo y tenía mucho, mucho, mucho ritmo y mucha intensidad, pues, bueno, creo que hicimos un partido muy, muy completo a nivel defensivo, ¿no? Pero bueno, el otro día, el sábado, fue defensivamente y ofensivamente, es decir, salir cuando teníamos que salir, eh, utilizábamos bien los espacios, utilizábamos bien eh, esos, esos primeros toques que había que dar, hemos abierto bien a las bandas, no sé, en fin, yo creo que fue un partido completo en donde lógicamente pues eh, nos salió también mucho porque estas cosas que a lo mejor en otro momento no nos salían por las razones que fueran nos salieron y, y entonces bueno se vio yo creo que salió el, el compostela que queremos no es decir que es lo, lo que queremos jugar el, sobre todo aquí en san Lázaro. no y de hecho bueno aquí somos fuertes porque llevamos mmm, todas las victorias las hemos conseguido aquí no hemos conseguido ninguna victoria fuera que es la asignatura que nos queda pendiente <laughs> Pero vamos, yo creo que si mantenemos esa línea y eso y ese concepto de fútbol y, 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 jugar cuando tenemos que tener balón y saber jugar sin balón, creo que nos puede dar muchas muchas alegrías. Después no sé si Frollo o, o entrenador Gelucho saben, pero eh, o feito de que o equipo contra os grandes sí. Racing Oviedo. Racing na primeira volta, eh, na primeira parte, fixera un partido soberbio con Postela, na primeira porta, na primeira parte fora moi superior ao Racing, despois sí. a segunda veñeran as circunstancias aquelas, pero me refiero que contra os equipos, eh, entre comillas, grandes, eh, teóricamente que son superiores, o equipo se comporta dunha maneira, pero que soberbia, espectacular, e dices, bueno, este equipo ten calidad, ten, ten todo, incluso xa non é que en Oviedo o do equipo non tiña non era época onde, bueno, pues, defensivamente pois pues, era máis brillante, pero pero supo comportarse. E e en cambio contra os que ti teóricamente dicistes que tes que levar outro non é, eh? entonces non sei sé o porqué de lle pasa a esta plantilla. Non sei sé si se vos o, entendéis. De feito hai que decir que que Fredi sobre todo tiña como unha espiniña clavada dese de partido en, en Ferrol. El sempre dixo que marcaron antes e un despois no sí. na marcha do Compostela, o Racing verdade. foi se arriba e o Compostela foi en picado dese de sí, partido. Sí, sí, Así sí, que sí, aquel partido e e bueno, quero recordar, ya te digo que eh, íbamos eh, ganando nosotros e e hubo unha jugada desafortunada. Sí, un pouco estranha. <laughs> un pouco estranha. ¿no? De un fuera de juego bueno carísimo de un jugador que pero bueno es cierto que el partido fue un poco el, el que nos creó un poco esa brecha no entre nosotros nos hemos quedado ahí abajo y, y ellos fueron arriba yo creo que no, contra los equipos de abajo lo que decía eh, josé luis un poco lo que apuntaba gelucho no es decir cuando un equipo se te planta atrás es decir se te mete demasiado atrás no te sale a nosotros nos creía más problemas porque nos desorganizaba, porque claro, generar eh, un, un, un juego ofensivo requiere mucha movilidad, requiere muchos bueno, cambios de posición de jugadores y eso a nosotros nos creía problemas a la hora de defender, que era lo que nos pasaba. Con los equipos que vienen a jugar o que salen, pues esos espacios eh, los tenemos más claros y nos permite a nosotros también manejar mucho mejor ese, ese fútbol ofensivo que teníamos. Gelucho, que pasa, como di José Luis, cos equipos grandes? Que o equipo comportase, non sei se motivación ou, que? Si, sí, falaba molando, pues, xa, o primeiro, eso, non? Que o equipo tamén se motiva máis. É dicir, non é o mesmo xogar contra un aviado con todos os respectos para, para todos os equipos, ou con Racing Santander, que, que xogar con outro tipo de, de equipos. É normal que o xogador, pois, pues, sempre ten un poquinho máis de motivación, E despois é iso, que, que esos equipos, pois, pues, normalmente, ainda que xogan moi serios e eh, son moi competitivos, pois, pues, intentan ganar os partidos, e, eh, dan máis facilidades, deixen máis espacios. Ayer, o sábado, pois, pues, é iso, a ver, detrás da defensa do Racing quedaban moitos espacios. Quedaban, porque o equipo contrario tiña que ir arriba a intentar eh, igual a partida. Entón, iso sempre beneficia o equipo, neste caso, o Compostela. O digo, a ver, digo a Compostela, por que? Porque o curso de arriba do Compostela con espacios, son dos mellores, eh? José Lu con, con espacios a espalda de defensa, con que lle poñas o balón medianamente ben, eh, fai peligro, Jordan igual, é un xogador de correr. Claro, cando non tens eso, eh, tens que xogar o que facían contra outros equipos, tens que dar amplitud, tens que facer moitos movimentos, tens que facer moitos desmarques, e cando perdes o balón, lle deixas eso ao rival, o rival é mediante vendaveu, pois che fai daño. Eu creo que vai un poquinho por aí as cousas, e que tamén o tema de motivación e de, de que sempre xogas un poquinho máis de tensión porque o xogador sempre quere agradar máis, é un equipo grande eso é lei de vida, eh? non pasa só no que pasa en todos os equipos sempre, sempre teñen un, un plus extra, pois, pues, extra, pois pues, eh, tamén demostran que, que se si foran así todos os partidos, seguramente eh, farían darían máis rendimiento, pero iso é moi difícil de controlar e, e decidir, ainda de que todos os domingos inciden de que sea o primeiro ou o último, xa o sea, van a mesma intensidade, Eu non, non encontré pastilla aí Bueno, oxe, Julio e Gelucho están totalmente de acordo eh? que Estou vendo que Julio está afirmando todo o que di Gelucho Oxe non hai... Non, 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 As cosas, cando las tenemos nos dos claras, las tenemos Eu creo que o fútbol é moi amplio E tiene moitas maneras de verlo ¿no? Es decir, Eh, yo siempre digo que no es lo mismo, por ejemplo, opinar desde lo que tú ves, a, a lo mejor tener más conocimiento de dentro, ¿no? Es decir, yo como, por ejemplo, que lucho yo, a lo mejor si te digo, mira, aquel jugador, porque no lo puedo mirar? Mira, es que esta semana no me entrenó o no lo hizo, ¿no? Es decir mm. que... Las cosas que conoce el entrenado lo conoce... simplemente opinas de lo que ves de fuera. ¿no? Entonces, uh -huh. mal, te faltan muchos datos y muchas cosas, pero vamos, yo creo que el fútbol, lo bonito que tiene, o lo interesante es que tiene muchas maneras de verse, ¿no? y cada uno con su razón y con su forma de, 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 de verlo. ¿no? Pero vamos, yo mmm, creo que lo que es el fútbol, lo que es el concepto de fútbol y tal, creo que lo tenemos todos claro y no hay ningún problema en eso. <laughs> bueno, estamos hablando de, de que fue un partido muy completo por parte de Compostela. na defensa e con esa efectividade nos seus dianteiros, neste caso José Lué, e tamén ese gol que marcou Jordan, pero vos que sodes máis analíticos de, de tácticas, de estrategias, de lecturas, de, de manexo dos partidos, como se pode facer para que un equipo faga un partido completo? Porque iso é difícil, non? Ofensivamente, defensivamente, que saia todo ben. Non se pode repetir moitas veces. Non sei como se pode levar iso. Hombre, a ver, eh, yo digo que el fútbol, la grandeza del fútbol, yo creo que es eso, es decir, es tú trabajas y, y, y llevas un equipo, lo planteas precisamente con la idea de, de, de obtener resultados, ¿no? Luego, después, pues, durante el partido, pues pasan muchas cosas, es decir, yo el otro día te digo, eh, si nosotros, por ejemplo, eh, metimos un gol pronto, pues eso nos condicionó, pero si nos hubiese metido el Racing de Ferrol también un gol antes, también nos hubiese afectado. Eh, si Catú, eh, en vez de expulsarlo faltando 15 minutos, te lo expulsan en el primer tiempo, justamente pues condiciona ¿no? es decir, que los partidos funcionan así. Yo creo que la idea única y exclusivamente es el trabajo que se hace cada día ¿vale? para conseguir el éxito. Eh, los planteamientos, lógicamente el entrenador con los jugadores que dispone y con la capacidad que les ve durante la semana, por sus entrenamientos, por su, su, perdón, su exigencia física, pues hace planteamientos pues, en razón, primero a, a, a tu equipo, ¿no? a, lo, a la personalidad que debe tener tu equipo y después, bueno, en función de, del equipo contrario también, pues por si hay algún punto débil, que tienes que tenerlo en cuenta para, para hacer esa alineación. ¿no? Yo creo que la idea del, del entrenador es siempre perdón, del entrenador es ganar y de los jugadores es hacerlo bien. Es decir, en eso no hay. Ahora, mantener ese ritmo y ese nivel siempre tan exigente es muy difícil. Es decir, pero bueno, nos pasa en cualquier faceta de la vida, ¿no? es muy difícil. Lo intentas. Yo digo que lo importante es la actitud, ¿no? es decir, la actitud para mí es lo más importante, es decir, cómo te enfrentas tú. A esa, en este caso, a este partido, a esa forma de entrenar, esa for ese planteamiento y esa actitud siempre tiene que ser pues eh, dar todo, eh, sentirte que, que vas a ganar, sentirte que lo tienes que dejar todo por tu equipo y al final del partido, bueno, pues si has ganado hay que felicitarlo y si has perdido hay que felicitarlo porque si has trabajado y lo has hecho bien, pues en esa línea hacemos. Entonces, ahora, repetir siempre ese nivel y eso es, yo creo que es muy difícil. Ti como ves, José Luis, podes repetir esa dinámica de que saia todo ben? Vamos a ver, eu en principio entendo que os jugadores son a, clave de todo. É dicir, os jugadores teñen que estar en, en consonancia ou creer o discurso que lles dá o entrenador no, no vestuario ao largo da semana, ao largo da temporada. É dicir, se si partimos desa base, é todo é máis fácil. Logo, a segunda, para mí, a segunda parte de que as cousas, bueno, pois esas dinámicas positivas e que estén nun nivel alto. Eu entendo de que, a veces, os jogadores, eh, teñen que ser máis intelixentes e cando baixan eh, o nivel, cando baixan ese espírito de, de, de traballo e tal, eh, eles mesmos se están, se están presudicando. Non? poño un exemplo así de fácil. Cir, o Club Deportivo Orense eh, é moi probable que o ano que ven pois, eh, non sei, ou vai a bancarrota ou desaparece o, o equipo vai ser un equipo moi, moi, moi normalito de segunda B, con todas as posibilidades... Por qué? Porque non hai diñeiro. Pero os jogadores este ano están tendo un comportamento eh de profesionales que eso lles vai a levar a levar que pate proba que ven eh bueno eu xa non sei o porcentaxe pero un 70-80% dos seus que están no Club de Orense van a ter mil portas abertas para fichar en outro lado. Entonces, aí é donde eh, digo por eso que moitas veces os equipos dicen como poden ganar esta eh, seguir en esta dinámica. O guijuelo é outro exemplo do que estamos a de de decir decíamos, todos decíamos dicíamos, "Oye, no, que o Wijuelo é flor de, no?" Aí está, e vai a terminar en play-off, O final vai a terminar en play-off, E vai a participar, o que faga no off para ascender É outra historia, pero o equipo vai estar aí Entón, bueno, pues, por eso digo que O discurso que lle se dá o entrenador Ten que ser eh, moi leíble para, para os jogadores, que eles crean en eso E logo, bueno, pues, porque o jogador pois, pues, Que aporte o que ten que aportar O entrenador está claro, os son dos que digo, o entrenador está claro que lle vai a poñer todas as, as armas, toda, as, todas as facilidades que lle poida dar para que eles interpreten todo no campo, lle vai a dar. Entón, bueno, pues, pois, eh, para min, a única clave está en que os jogadores eh, se sean e se sean profesionales. Gelucho, esa é a clave para que funcione ao final todo ben. Este, este, este pregunta, esta pregunta que faz é moi complexa. É <laughs> pues, de revalida partido completo é moi complexo, non? Porque que que é unar hay... defensa con efectividade, non? hai moitas fases, non? As fases que son sin balón, uh -huh. que son as defensa, as fases que son con balón o ritmo de partido que ti queiras poñer. Tes para unha tese, non? Non, que isto pode falar todo o día, o control do partido. Esa parte xa lle deixou claro, o entrenador. Que, que é moi difícil dicir, a ver, si sí, está claro que dentro de cada equipo pois pues, terá unha idea defensiva concreta e terá unha idea ofensiva tamén concreta, non? de como, como queres. pero despois tamén está o rival. Entón, pois, pues, bueno, máis ou menos ti tes unha idea, o tú xogadores teñen que ter unha idea do que queren facer cando non tes o balón e o que queren facer cando tes o balón. Pero, ainda así, despois pues, veñen outros factores, non? Que se xogas sin igualdade numérica, se si vas por diante no marcador, se si vas por detrás no marcador, É moi difícil, a ver, chegar a unha regularidade, a un entendemento de iso, pues é, é, moi difícil de explicar así a, para, para a xente normal, porque, porque, no, porque ti planteas un partido agora, eh, 11 contra 11, en un minuto un expulsan un jogador, xa cambia o partido, expulsan o rival, xa cambia o partido. E eh, bueno, eso son un cúmulo de circunstancias, si normalmente todos os equipos pois pues, teñen unha maneira determinada para resumir, por exemplo, o Barcelona é un equipo que que defende e ataca mediante o balón, e, lle gusta ter o balón, pois hai outros equipos o mellor o Levante que traballa sin balón, e sigue tendo o control do partido. Sí. Porque te están lle, ui, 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 ele tira un tiro, gol, oh, non o zero. <laughs> en cambio, pois é un partido completo, pois é un pouquinho do mismo. Non, ter unha idea dentro dos jogadores que tens, das características do equipo que tens, a partir de aí, pois, faz un plan do que, do que pensas que é mellor, se si tens jogadores moi rápidos atrás, pois pues, o meu pode xogar que defensa máis adelantada, se si non tens ese tipo de jogadores a ver, iso é un pouco que tens que, que estudiar ti de todos os jogadores e a partir dai facer un estilo que moitas veces dá xe rendimiento e outras veces pois non che dá ese rendimiento pois iso están os entrenadores que son os que teñen que equilibrar un poquinho iso, en momentos determinados pues, me cambiar alguna cousa, pero tampouco non confundir o jogador, non, non podemos en que teñamos que entrenar todo debemos ter en general tres ou cuatro cousas moi claras para que o equipo funcione non? José Luis fala do Guijualo eu creo que o Guijualo primeiro foi un equipo que non saleu con ningunha expectativa a principio de temporada, saleu sin ningún tipo de presión, eso xa é moi ventaxoso. E despois que ten vos xogadores, porque despois se mira esa plantilla que ten o Guijuelo, non ten unha, unha, unha plantilla eh, feita de retales, senón de xogadores con moita experiencia, encaminhou ben, en ningún momento tuvo esa presión de ter que ganar os partidos, nin de ter que expoñer diante do rival, non é o Oviedo, non é o Racing de Santander. A ver, ao mellor o Oviedo, o vemos así e dicen, oh, que está en a presión que teñen esos jogadores, de que, que teñen que ascender, de que se teñen que meter entre os catro primeiros. Eh, controlarlo desde o vestuario da plantilla é moi complicado, porque ti sales ao campo e de, eh, os ves entrenar e seguramente dices, teñe un equipo espectacular. E eu vi xogadores dun nivel espectacular que con presión non se capaz de dar un pase a 6 metros, é de fallar todos os pases, é todo vai no coco. Aí ten que Julio eh, saber máis, deso. Entón, Pois pues iso, iso, é por iso, que, que se os partidos completos, pois pues, tamén ven un poquinho das dinámicas, cando colles ben, si crees no traballo, porque ao final, se o xogador non cree no traballo, tamén non, non te leva nada, pero eh, creendo un poquinho no traballo que faz, e eh, eh, dándolle unhas pautas defensivas, e unhas pautas ofensivas, e sacando un momento determinado, se ter un estilo determinado de xogo, eu creo que iso é o máis importante para que os equipos vayan crecendo. Sempre, ao final, está pasando unha cosa, que haxe resultados, porque iso Claro. Esas decisións todas teñen que terminar resultados, senón é cando empezan as dúdas, empezan sí. os problemas. Este é un pouco o que é o fútbol, en sí. sí. Por alusións, Julia. No, no, no. A ver, yo mira, o sea, yo en el, en el en el fútbol, hablando de fútbol, creo que hai para mí son tres niveles que hai que tener en cuenta a la hora de poder, bueno, valorar, ¿no? Porque por las variables que se dan, ¿no? Uno es en el plano deportivo, que decía Lucho, ¿no? de ofensivos, defensivos si y todo eso, bueno, lo, que, lo que necesitas trabajar para construir un equipo. ¿no? Luego después está el jugador como persona, es decir, que el jugador pues, tiene sus vidas, tiene sus cosas, tiene sus problemas, tiene su tal, que también forma parte de él. ¿no? Y luego después está, para mí, que es lo que define al entrenador, o que realmente creo que es una labor fundamental del entrenador es la dinámica del grupo, ¿no? es decir, cómo manejar el grupo, porque lo que decíamos, en el fútbol juegan 11, son 22 o 20 o 18, eh, se crean situaciones ahí, hay pues malestar, hay, hay enfados, hay bueno, hay una cantidad de cosas, ¿no? Es decir, que el mundo en el del fútbol por dentro tiene una complejidad muy grande, ¿no? Y claro, todo eso después lo tienes que trasladar a los partidos, que los partidos lo que decimos es un poco... Una situación que, por mucho que trabajes y porque mucho hagas eh, cuestiones relacionadas con el partido del, del domingo, pues hay muchas variables que te afectan, ¿no? Como decíamos, que te meta un gol pronto, que tú no metas, que a lo mejor, como le pasaba a Oviedo, ¿no? Por la presión, nosotros cuando fuimos a jugar allí, a los 10-15 minutos la gente silbaba a los jugadores de allí, ¿no? Y eso, pues quieres o no quieres, pues no te dejan jugar tranquilo, te crea mucha ansiedad. En fin, y todo eso, pues lógicamente, combinar todo eso es lo complicado, ¿no? Es decir, porque al final nosotros lo que vemos es un partido, ¿no? Y decimos, pues jugaron bien, jugaron mal, ¿no? Pero todo eso antes lleva un trabajo muy intenso y la figura del entrenador, pues es un poco el eje por donde tiene que girar eso y es un trabajo muy complicado, muy difícil y que lógicamente pues tienes que tener mucha capacidad, ¿no? De, de dominar todos esos aspectos. para conseguir buenos resultados que tampoco te lo garantiza, é eh? decir, que é un pouco esa complejidad que tiene o mundo do fútbol. Bueno, quedanos pouco tempo, pero temos que falar, porque temos o máximo goleador, a José Lu, con 23 goles despues destes de tres tantos contra o Racing de Ferrol. Sabedes que temos falado moito toda a José Lu manía, así que, pois, unha referencia a José Lu, cando colle a racha, pois é un xogador decisivo. Falaba antes tamén Gelucho de que o mellor os goles foran fáciles, que o Racing puxera fácil o, no, o marcar. No, no. Que o pero, un... no, pero no que hai que, que, poran, que non foran fáciles, que foron errores puntuales sí. eh, que non pasen todos os partidos. hai que marcalos. Si, si que marcalos. o error o comento contrario, eh, ti fallas tamén, non pasa nada. Neste caso, que era un de José, non meteu tres, tres goles. Eh, eh, eh hay... a ver, non é normal que o seu terceiro ou cuarto gol con todo o respeto, sí, sí. unha indecisión no un terceiro gol que pode pasar no partida, o cuarto, pois, pues, outro error creo que, que moi puntual, que tampouco é raro, a mí Deus que pasen todos os domingos, <laughs> ves? Pues, por, por, por é, claro. Ese gol no que sai o porteiro Racing, bueno, hai que dicir que estaban bastante lonxe, tamén hai que, que apuntar, non? O mellor, podía ser que non fora... No, pero, a ver, como dices, son dos dous errores puntuales do, do porteiro, é dicir, máis descaradamente, porque eu, estamos comentando, no terceiro gol, o porteiro sai e de repente, non sei que lle pasou pola súa cabeza e retrocede, e todos aí mm. foi onde se equivocou, é dicir, ele tiña que haber seguido sí, a trayectoria e no... non houvera, eu creo que non hubera chegado Joselo, me no, parece. O mellor bueno, chegaba, y... porque é dicir, que, que, É que iso non podemos analizar, porque mellor, o porteiro si lle pide o balón ao central. É claro. que ah. non se oi. <laughs> non está claro, a o, no o cuarto pois pues, tamén é un error grave porque tes o balón alí, se o tes que despejar e botar a grado, a onde se se si sales hasta alí, hasta a altura dos banquís, pero bueno. Está, está claro de que, a ver, dependencia de José Lu. Oye, o equipo se montou para eso, O millor, eh, se si se montase de outra forma, pois pues posiblemente, eh, non sei, saldrían, ou se farían as cousas de outra maneira, pero que date conta que ti, claro, ti montas o equipo en base a un home que tes, que sabes que te vai a marcar goles, e o resto, pois que ten que traballar. E, e o sábado, pois de alguna maneira, se veu. É dicir, eh, José Ló, arriba na súa isla, sin problema, sin exisir de nada, simplemente que esperara a ver cando chegábamos arriba, e os, e os outros... Ali todos eh, xuntiños, eh, líneas pegadiñas, e eh, cando un rival recibía balón xa había dous como mínimo, dous, tres eh, do Compostela xa rodeando para intentar roubar. Xa, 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 que De alguna maneira, eu creo que Freddy e Julio, que de alguna maneira o, o sea, é o director deportivo e supoño que terían as ideas pois eh, configuradas entre as dúas partes, o fixeron desa maneira. É dicir que, a eh, amigo de dependencia, José Lo, non sei, non sei, son anti eso, eu un anti eso, é es dicir, José Lu no está porque está para marcar goles, como tamén na ao largo da temporada, sí, mí, pero, tamén fallou o seu, todo sí, sí. todo no, no, eh. Todos os equipos teñen goles, é dicir, o Racing de Santander está con él. Pues claro, claro. No outro equipo no Racing sí, de sí. no Racing de Ferrol, oye, Barreiro, non sí. sí, claro, no. sí. si sí, un poquiño menos, pero Mano Barreiro sí, tamén é cabeza sí. de e logo Pablo Rey tamén, son sí, os dos homes ofensivos do, do equipo, non? O sea, Porxe digo que, bueno, aquí a ver. se fala moito da dependencia, José da e os que fallou. Eu digo, non, bueno, no, oh, a todos. <laughs> yo sí. que Non estaría no Compostela, eu penso que un equipo se tiene que formar con una plantilla para poder darle, no, porque lo que decimos que José le mete porque también se está trabajando bien, porque hay mm. pasadores, hay buenos pasadores, hay jugadores que jonean el fútbol, no. No se hizo con razón a José Luis, José Luis es una pieza importante en el equipo, como puede ser pues, también el portero Adrián, como pueden ser los defensas, es decir, por nombrar a todos, no, no, no los voy a nombrar porque si no me quedaría a lo mejor y no me gustaría, pero creo que el equipo hay que hacerlo eh, en, en conjunto ¿no? y luego pues las individualidades lógicamente lo tienen. Eh, nosotros la idea no era que simplemente José Luis llevara el peso de los goles, porque se fichan a jugadores, pues nosotros fichamos a Nacho también con la idea de que metiera también goles, fichamos a, bueno, que creíamos que Peláez en, en segunda línea o Oscar Fonerville en segunda línea, Cuyabé en segunda línea, pues también pudiesen llegar y meter goles, en fin, era un poco un, una situación que haces un equipo, precisamente para no tener la dependencia solamente de ese jugador, ¿no? Pero bueno, eh, la realidad fue que llevó el peso de los goles, lleva el peso de los goles, no cabe la menor duda que es un jugador muy importante para ese de Compostela, y que bueno, y que gracias a sus aciertos y a la acierto del equipo en conjunto, pues eh, lo que queremos es seguir creciendo, seguir haciendo pues, un buen equipo y, bueno, y plantearnos miras futuras, ¿no? que es un es poco que queremos. A ver, Messi no Barcelona. Que... Pues eh. yo lo también lo digo. Está, digo yo, no, sí. <uğunta> <A> final, <coughs> es, claro, eh, Ronaldo, todos, tienen madriz. un jugador o dos jugadores no, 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 que definen no un poco. Ayer, ontem, sí, onte lo hice perfectamente, ¿no? Al final no sí que da un 4-3, pero... Que en fixo... Sí, sí. A ver, para mí Iniesta fixo un moi bom partido, porque decir, Al final tres goles mete unos Messi. Sí, se hai que tirar es que, un penalti, sí, sí, tira unos Messi. Sí. Se hai que empatar un partido, empatou unos Messi. Bueno, vou che sí. dar pues... outra tertulia para falar dese de de partido. No, no, que é o... Eso sí <laughs> que aí estuvo a clave, Sorry. para que espois non digas que non falamos do Madrid e Barcelona. Aí estuvo a clave. Messi marcou <laughs> un paso e Cristiano Ronaldo non marcou un paso. Ese foi a clave. Aquí xa se ve cada un pa donde tira. Eh, para que la... No, no, porque é verdade. E Cristiano nestes, nestes grandes clásicos bueno, non suele estar a altura como está Messi. Ese é a diferencia. Bueno, pues imos rematar aquí, pois pues, o, caso é que José Lu que estábamos a falar del ten 23 goles, ten aí a Manu Barreiro con 18, pois pues, sempre son bonitos estes retos que, que se viven, non? E o Compostela que encadea sete resultados positivos, que tamén é o importante, a ver se si chega xa por fin esa vitoria fora da casa, que é un pouco aí a, a espiniña que está cravada. Graciñas aos tres por estar aquí, nos voltamos maña con máis deportes.